A resposta inmunitaria específica dixemos que podía ser de dous tipos, humoral e celular. Comezamos explicando a resposta inmunitaria humoral, que é a que producen os linfocitos B. Entón, está baseada na actividade dos linfocitos B, que o que fan é sintetizar anticorpos. Entón, cando chega o antíxeno ao noso organismo, os linfocitos B se activan. E os activan os linfocitos TH, que eran os linfocitos helpers ou colaboradores. Entón, cando se activan os linfocitos B, van a proliferar e van a xerar dous tipos de estirpes celulares. Van a xerar as células plasmáticas e as células de memoria. As células plasmáticas son as que encargadas de producir os anticorpos específicos para o antíxeno que entrou no organismo. Se liberan o torrente sanguíneo da linfa e chegan ata a zona infectada para xerar o complexo antíxeno-anticorpo e así derrotar ao antíxeno. Pero tamén se xeran células de memoria, que son algúns linfocitos B que se converten en células de memoria, permanecen no sangue durante tempo e continúan fabricando pequenas cantidades de anticorpos. Entón, cando xa superamos a enfermidade, temos aí esas células que producen os anticorpos e se volvemos a estar en contacto con ese antíxeno, rapidamente o corpo xa vai dispoñer de certa cantidade de anticorpos para que loiten contra el. A resposta inmunitaria humoral utilízase cando o corpo quere eliminar axentes extraños como son os virus. E os linfocitos B sintetizan dous tipos de inmunoglobulinas. As inmunoglobulinas de membrana, que serían estas, e os anticorpos, que son os auténticos efectores da resposta inmunitaria humoral. Entón, agora imos ver como ten lugar esta resposta inmunitaria humoral. Comeza cando un macrófago fagocita o un microorganismo, como por exemplo un virus, e o dixire. Entón, o microorganismo tiña uns antíxenos, tiña unhas sustancias que o que fai o macrófago é collelas e unilas ao complexo maior de histocompatibilidade MHC que ten na súa membrana. Idelo ver aquí. Temos, neste caso, un virus, non? Entón, non, este non é, espera. Aquí. Temos un macrófago. Ven un virus, o macrófago o que ten é o complexo maior de histocompatibilidade, non? Entón, o macrófago fagocita o virus e os antíxenos do macrófago os presenta na súa membrana xunto co complexo maior de histocompatibilidade. Isto fai que o macrófago produza unhas sustancias que se chaman interleucinas. Por outra parte, temos un linfocito B que leva na súa membrana un receptor específico. Entón, así, este linfocito o que vai a facer é unirse ao antíxeno presentado polo macrófago. Ímoslo ver. E logo, dixemos que as interleucinas o que facían era, eran segregadas polo macrófago e tamén os linfocitos TH que participaban neste proceso, que eran os helpers ou os colaboradores, liberan tamén moléculas activadoras. Entón, temos interleucinas que produxeron os macrófagos. Moléculas activadoras que proceden dos linfocitos TH ou colaboradores. Entón, estas dúas sustancias fan que os linfocitos B se dividan activamente por mitose e se transformen así en células plasmáticas, que eran as que logo iban a producir os anticorpos.
Por que pasa todo isto? Porque os macrófagos non pertencen á resposta inmunitaria específica. Entón, primeiro, como xa dixemos ao principio, pois entre os mecanismos de defensa inespecíficos tiñamos os macrófagos que procedían da inmunidade conxénita ou innata, non? Entón, eso que primeiro actúa os macrófagos porque se encontran ao microorganismo ou ao virus, collen as sustancias antixénicas do microorganismo ou virus e o presentan así na súa membrana, xunto co complexo maior de histocompatibilidade. Aquí está. Segregan interleucinas e a maiores tamén os linfocitos TH ou colaboradores sintetizan moléculas activadoras, activan así os linfocitos B. Estes se dividen por mitose, é dicir, que se clonan, son todos iguais, e se transforman en células plasmáticas. Pero, que linfocitos B se dividen calquera? Non, van a ser o primeiro que sexa como o linfocito B inicial, non, que logo se active e se divida activamente por mitose, va a ser o que teña na súa membrana un receptor específico para ese antíxeno que presentou o macrófago. Non se vai activar calquer linfocito B. Entón se activa ese adecuado, se comeza a multiplicar e así se transforman en células plasmáticas. E como xa dixemos, as células plasmáticas van a formar os anticorpos que van a segregar, estos anticorpos van a circular por o torrente sanguíneo, pola linfa, se unen aos antíxenos contra os que hai que loitar, para que así sexan fagocitados polos macrófagos e por outras células fagocitarias. Entón, o que fan os linfocitos B, esta resposta humoral, é ser máis específicos para o antíxeno en concreto que ven e así axudar pois aos outros mecanismos de defensa que temos. Cando xa está morto este microorganismo, virus ou toxina microorganismo ou virus que entrou, toxina non, van a persistir tanto os linfocitos B e T con memoria, permanecerán no corpo para así, cando estemos en contacto outra vez con microorganismo ou virus, xa estos traballen de forma máis rápida e efectiva, que sería a memoria inmunolóxica que xa dixemos antes. Entón, a resposta inmunitaria humoral é moi efectiva contra os microorganismos patóxenos se se atopan libres no medio interno do organismo, pero se están dentro das células non é eficaz esta resposta inmunitaria humoral, senón que necesitamos outro tipo de resposta inmunitaria. Non vedes? É pouco eficaz fronte aos parásitos intracelulares. Cando xa entraron dentro da célula, esta resposta xa non sería eficaz, como por exemplo cando entran virus, bacterias ou protozoos dentro da célula, porque os anticorpos que crea a resposta inmunitaria humoral non son capaces de entrar adentro das células. Entón, para solucionar este problema de cando entran virus, bacterias ou protozoos dentro da célula, algúns vertebrados desenvolveron a resposta inmunitaria celular, que funciona en paralelo coa inmunidade humoral. Esta resposta se produce entre 24 e 72 horas despois da infección a cargo dos linfocitos, despois da infección e é a cargo dos linfocitos T, é dicir, aquí falta unha coma. É dicir, que a levan a cabo os linfocitos T, a resposta inmunitaria celular. Esta resposta está dirixida a destruir as células que están infectadas para que así
se poida multiplicar os axentes infecciosos. Recordade que os virus necesitaban a célula para reproducirse. Entón, se nós eliminamos a célula infectada polo virus, ese virus desa célula xa non se pode volver a reproducir. E tamén esta resposta inmunitaria celular se ocupa de destruir as células tumorais. Xa dixemos ao principio que os linfocitos T que tiñamos tres tipos. Os TH, helpers, colaboradores, que o que facían era activar a outros linfocitos desencadeando a resposta inmune, activaban sobre todo os linfocitos B. Tiñamos os linfocitos TC ou citotóxicos, que o que facían era destruir as células extrañas portadoras do antíxeno ou células propias do organismo que están infectadas. E o facían fagocitándoas. E os linfocitos TS ou supresores, que son os que atenúan a resposta inmunitaria, é dicir, que inhiben a acción dos linfocitos. Fan o contrario de que os linfocitos TH ou colaboradores. E tamén traballan nesta resposta inmunitaria celular macrófagos e células asasinas ou NK, que se ocupaban de destruir células cancerosas ou infectadas por virus ou bacterias. Os linfocitos T lle pasa o mesmo que os linfocitos B, xa que hai algúns que, cando están activados, despois de loitar contra a célula infectada ou a célula tumoral, permanecen na médula como células de memoria. E estas células continúan dividíndose durante anos esperando a que volvamos a estar en contacto co patóxeno. Cando o patóxeno volve a invadir o organismo, se dividen rapidamente e o destruen antes de que poida ocasionar a infección. Todas as células dos vertebrados teñen nas súas membranas unha serie de glicoproteínas que se chaman antíxenos de compatibilidade. Cada individuo ten os seus e entón constitúen un carné de identidade molecular que lles permite ao propio corpo diferenciar o propio do alleo. Os antíxenos de compatibilidade teñen unha función que sería recoñecer e unirse dentro da célula a péptidos resultantes da degradación do antíxeno. É dicir, cando se degrada o antíxeno, o que queda o recoñece os antíxenos de compatibilidade que teñen as células e se unen a eles, a estes péptidos. Despois, estes antíxenos o que fan é transportar, estes antíxenos de compatibilidade transportan estes péptidos á superficie da célula e así llos presentan aos linfocitos T, que serían os encargados da inmunidade celular. Os linfocitos T teñen na membrana receptores especializados que se denominan TCR, que son capaces de recoñecer fragmentos dos péptidos resultantes da degradación do antíxeno unidos a proteínas MCH, é dicir, a complexos antisénicos na superficie de outras células. É dicir que si temos os antíxenos de compatibilidade dentro dunha célula, estos detectan trozos de antíxeno, péptidos, o presentan na membrana da célula. Por outra parte, temos os linfocitos que teñen receptores na súa membrana especializados que son capaces de detectar estos péptidos que están presentando os antíxenos de compatibilidade nunha célula. Entón, así xa se constitúe unha célula presentadora de antíxenos, que normalmente é un macrófago. O que vimos antes, que o macrófago dixería o virus, por exemplo, e logo as sustancias antisénicas as poñía na parte exterior da membrana, da súa membrana, co complexo maior de compatibilidade.
Entón, estes antíxenos de compatibilidade serían o que eu vos expliquín antes, que se denominaba complexo maior de histocompatibilidade, vale? É o mismo que as proteínas MCH. Entón, o complexo maior de histocompatibilidade ou moléculas de histocompatibilidade ou antíxenos de compatibilidade son de dous tipos. Poden ser proteínas MHC de clase 1, que o que fan son presentar antíxenos endóxenos aos linfocitos T citotóxicos, ou poden ser proteínas MC de clase 2, que o que fan é presentar antíxenos exóxenos aos linfocitos T colaboradores. É dicir, que estas presentan os antíxenos endóxenos e propios, de dentro, aos linfocitos T citotóxicos, pero estas lle presentan os antíxenos que son exóxenos, pero os linfocitos T colaboradores. E agora imos ver como ten lugar a resposta inmunitaria celular. Cada linfocito T, porque dixemos que había 3 principais, vai a actuar de maneira diferente, pero todos se van a activar, a disparar a súa actuación cando se presentan os antíxenos. E agora volvemos a decir o que xa explicamos antes, que máis ou menos, pero con diferentes palabras, que sería que temos circulando polo noso organismo un axente patóxeno. O capturan células presentadores de antíxenos, que antes dixemos que normalmente eran os macrófagos. Entonces, os macrófagos capturan o axente patóxeno, o degradan e teñen na súa membrana o complexo maior de histocompatibilidade, onde presentan os trozos do patóxeno, como para incitar aos linfocitos a que... É como mostrarlle aos linfocitos que ten aí eses trozos de patóxeno, non? É para dicirlle, temos aquí o patóxeno, tedes que actuar contra el. Entón, o macrófago leva así os trozos do antíxeno, os péptidos, e, ademais, así se activa. Entón vai polo torrente sanguíneo para encontrar os linfocitos T. Como actúan cada un deles? Pois, a ver, os linfocitos T citotóxicos o que fan é producir proteínas que destruen a célula infectada ou as células tumorais. E despois de destruir a célula infectada ou as células tumorais, van a quedar células T con memoria, o de sempre, que responden de inmediato a futuras infeccións originadas polo mesmo microorganismo. Sería memoria inmunolóxica. Aquí temos un esquema onde vemos tanto a resposta humoral como a resposta celular. Na resposta humoral, o macrófago fagocita aos patóxenos, entón segrega interleucinas que van a activar o linfocito B. O linfocito B vai a transformarse en célula plasmática e a célula plasmática vai a formar anticorpos que se van a unir aos patóxenos para que así os macrófagos podan fagocitar ao patóxeno, para que veñan máis macrófagos a fagocitar os patóxenos. E tamén outras células plasmáticas se transforman en células de memoria e quedan aí para próximos contactos co antíxeno. E o macrófago, as interleucinas que segregaba,
Tamén activan aos linfocitos T colaboradores, que eran os TH, que segregan moléculas activadoras que activan aos linfocitos B. E seguimos o mesmo. E tamén quedan linfocitos T colaboradores de memoria. Esta sería a resposta celular. O macrófago o que fai é fagocitar os patóxenos, segrega interleucinas que activan aos linfocitos T colaboradores, os linfocitos T colaboradores activan os linfocitos B e tamén activan aos linfocitos T citotóxicos que se encargan de destruir as células infectadas ou tumorais e tamén quedan linfocitos T citotóxicos con memoria para posibles infeccións, para loitar contra posibles infeccións. Tamén quedan macrófagos activados para fagocitar as células infectadas. E linfocitos T colaboradores tamén quedan por si acaso hai que volver a traballar en contra dese antíxeno.